Para traballar cun arquivo PDF nos miniportátiles Avalar, temos varias opcións. Se prememos co rato e co botón dereito, temos a opción por defecto que é abrilo co Adobe Reader. En baixo, temos outras opcións, como por exemplo, o visualizador de documentos. Con este software poderíamos ler o arquivo PDF. Pero tamén hai outros lectores, por exemplo, o programa Journal. O programa Journal ten a vantaxe de que nos permitiría tamén escribir en riba del co lapiceiro que trae o mini portátil e sinalar o que nos parezca máis importante. Despois poderíamolo volver a guardar como un PDF ou ben como un arquivo Journal. Mais adiante poderíamos traballar con este arquivo cos cambios que lle fixemos.